Hola, ¿cómo están? Chegou o bo tempo e con el regresaron as obras o ensancho. O goberno local puxou en marcha a maquinaria para reparar as fochancas de varias rúas. As mesmas fochancas que xa se taparan en decembro, pero que volveron a aparecer por mor da chuvia. Os traballos obrigarán a cortar o tráfico cando menos dúas rúas cada día. Aproveitando uns remanentes das contas, o Concello puxou en marcha en decembro un arranxo do firme en case todas as rúas do ensanche, un plan que saiu raxa, que a chuvia fixo que o asfaltado se levantara as poucas semanas. Agora que volveu o bo tempo, a empresa volverá a cometer os traballos. Hoxe comezaron en Fernando III Santo e San Pedro de Mezonzo. Mañá e pasado continuarán na Rúa da Rosa en Santiago León de Caracas, mentres que o mércores e o xoves tocarallo turno a Ramón Cabanillas e República do Salvador. Xa o xoves e o venres, os operarios traballarán en Alfredo Brañas en San Pedro de Mezonzo. As actuacións obrigarán a cortar estas rúas, aínda que a policía local xa ten en marcha un operativo para reorganizar o tráfico. Diseñar as rutas alternativas que podrían ter todos os vehículos. Estamos falando dunha cidade que prácticamente casi todas as vías urbanas son de sentido único, pero que a policía municipal ten moi, moi controladas e sabe en cada momento si se corta unha calle por donde poderíamos ter un desvío alternativo. Está todo diseñado e, bueno, non vai haber moitos problemas de tráfico. O concelleiro aproveitou para anunciar tamén o corte da Rúa Raxoi. O motivo non é outro que o inicio este xoves das obras de remodelación desta rúa e, máis concretamente, do cambio das canalizacións de auga que levaban anos dando problemas. As do ensanche non son as únicas obras que agradecen o bo tempo. Nesta semana tamén poderá avanzar sensiblemente a reurbanización da Rúa de San Pedro, que sufriu algún que outro atraso por mor da chuvia. Así as cousas, parece que non haberá máis prórrogas nas obras da Rúa de San Pedro. Os traballos levan en marcha 8 meses, o dobre do previsto inicialmente. Primeiro houbo problemas técnicos e despois o mal tempo impediu que a actuación avanzara o ritmo previsto. E iso, cos turnos de traballo, se ampliaron os sábados para axilizar a actuación. Cando estean rematadas as obras, en San Pedro haberá unhas amplas beiras rúas e un adoquinados en altibaixos. Para separar a zona destinada aos coches da reservada pros peóns, instalaránse xardineiras e bancos. Na Praza 8 de Marzo, xunto á Porta do Camiño, colocarase un circuito biosaudable. Doutra banda, o bo tempo destes días tamén está permitindo que haxa grandes avances nas obras das prazas de Vigo e de Galicia, onde se están instalando cada en seu parque infantil. Segundo a concelleira María Pardo, estas dúas actuacións estarán rematadas como moi tarde en 3 semanas. Luís Bello falaba das obras do ensanche nunha rolda de prensa na que anunciou a posta en marcha dunha campaña de control do cinto de seguridade dos sistemas de retención infantil. Os controis faranse entre hoxe e o domingo. O concelleiro agarda que o número de sancións siga baixando. O Concello súmase á DGT na campaña de control dos cintos de seguridade e dos sistemas de retención infantil. A policía local realizará controis entre hoxe e o domingo, sobre todo nas vías urbanas. O obxectivo deste anuncio é, segundo Luís Bello, continuar co descenso no número de sancións, que xa foron moi baixas na última campaña, levada a cabo en setembro. Tuvemos pois menos dun 1% de sancións no que era no uso de cinturóns de seguridade en vehículos. En condutores, tamén moito menos dun 1% en acompañantes, pero o máis positivo de todos os datos é que os sistemas de retención infantil en vehículos non houve ningunha sanción. En setembro fixéronse 1.650 controis e só 16 persoas foron sancionadas. Dende o Concello querese lembrar que no 2012 un 24% dos falecidos en vías interurbanas non empregaban o cinto de seguridade e en zona urbana esta porcentaxe elevase o 33%. Máis cousas, o Concello vai atrasar nun mes o pago de varios tributos municipais. Trátase do imposto de bens inmobles pros que teñan domiciliado, o imposto de actividades económicas e a taxa de vados en mesas e cadeiras. É unha das melloras que o Departamento de Facenda vai poñer en marcha este ano xunto cun servizo de atención telefónica. Os que teñan domiciliado IBI pagarán este imposto 5 de xuño, un mes despois do habitual. O mesmo atraso sufrirán o pago da taxa de vados e mesas e cadeiras que pasará a abonarse o 5 de xullo e o imposto de actividades económicas que antes se pagaba o 20 de outubro e agora se fará o 20 de novembro. Este cambio no calendario fiscal débese, segundo edil de Facenda, a unha vella demanda cidadá, unha medida que se ampliará ao resto de tributos en 2015.
hemos dado respuesta a esta demanda de los ciudadanos. Por otra parte, va totalmente en concordancia con lo que nosotros pretendemos, que es que, de facilitar el pago de los tributos municipales a todas las personas. Y en este sentido, pues lo que hacemos es, de alguna manera, alargar en el tiempo, a lo largo del año, pues el pago de todos los tributos. Como digo, repito, no nos ha dado tiempo a hacerlo para el caso del impuesto de vehículos, no nos ha dado tiempo para hacerlo en el caso de las personas que decidan fraccionar su recibo del IBI, pero sí se hará para el año que viene. O departamento de Cecilia Sierra vai implantar ademais un servizo de atención telefónica para reforzar o traballo da Oficina de Atención ao Contribuinte. Será a partir do mes que ven e non terá ningún custe para o Concello porque era unha das melloras no contrato ca adxudicataria. O servizo será ininterrumpido de 8 da mañá a 8 da tarde e estará atendido por especialistas. Que van a ser personas especialistas en el tema las que atiendan las llamadas, es decir, no... tienen que ser especialistas. ¿Por qué? Porque lógicamente son cuestiones muy delicadas, son datos contables los que se manejan y desde luego la persona que atienda telefónicamente pues tiene que tener un conocimiento, ¿no? En qué consiste, pues imagínate, pues en qué consiste el pago del IBI o bueno, cuestiones que son muy técnicas. Por certo, que pasado 28 de febreiro rematou a campaña de adhesión ao pago fraccionado do IBI, unha iniciativa da que Sierra se sente satisfeita, xa que a espera de datos definitivos foron preto de 2.500 os contribuintes que se sumaron á medida. 5 días intensos de música e intercambio cultural con máis de 2.500 participantes. É o Guamex, a maior feira mundial da música, que se celebrará en Santiago entre os días 22 e 26 de outubro. A cita foi presentada hoxe na Cidade da Cultura, o lugar que acollerá o evento. A Cidade da Cultura acollerá en outubro o Guamex 2014, a maior feira de músicas do mundo. Será entre os días 22 e 26 que a participación duns 2.500 profesionais, entre eles 800 programadores. A cita foi presentada hoxe no Gaiás, nun acto no que participaron o Conselleiro de Cultura Jesús Vázquez, a Concelleira Compostela de Turismo Reyes Leis e o presidente de Guamex, Christoph Borkonski. Da importancia do evento dá conta un número. Prevese que a feira supoña un retorno de 2,2 millóns de euros para Galicia. Estímase, en base aos datos coñecidos das edicións inmediatamente anteriores, un retorno económico para Galicia que se sitúa alrededor de 2,5 millóns de euros, con efectos evidentemente directos sobre o emprego do sector das industrias culturais e creativas, tanto antes como despois e, por suposto, durante a celebración do evento, e un maior volumen de negocio noutros eidos como a hostalería e o comercio minorista ou os transportes. Transportes, por decir só algún deles. Nos 5 días que durará o evento, o Museo Centro Gaiás acollerá unha feira profesional con participantes dos 5 continentes. Ademais, haberá concertos en distintos puntos de Compostela. Os seus protagonistas serán seleccionados previamente por un xurado e despois os artistas tocarán na Praza da Quintana, no Auditorio de Nova Galicia Banco, no Salón Teatro e no Museo do Gaiás. O ano pasado, o Guamex celebrouse na cidade galesa de Cardiff. En esta edición, Santiago foi elixida de entre as 24 urbes candidatas. Imos agora ao Pazo de Fonseca, que hoxe acolleu a celebración de Frei Martín Sarmiento, o patrón da Facultade de Ciencias da Educación. A cerimonia estivo presidida polo reitor da Universidade de Santiago, Juan Casares. No acto tamén participaron o decano da Facultade de Ciencias da Educación, Lois Ferradas, a vicedecana Elena Fernández Rey e a secretaria do centro, Rita Gradaille. No acto catedrático de ensino secundario, Miguel Vázquez Freire ofreceu un relatorio baixo título O odio a pedagogía, educar en tempos de crise. De seguido entregaron os diplomas dos premios extraordinarios de diplomatura, licenciatura, grau e máster os mellores estudantes. Tamén se entregaron os premios aos gañadores do segundo certame literario da Facultade de Ciencias da Educación. Unha cousa máis, unhas 15.000 persoas e unhas 40.000 filloas repartidas. Tendo en conta esas cifras, parece claro que Boqueixón viviu onte unha gran xornada festiva e que a parroquia del Estedo celebrou a 31ª edición da súa popular Festa da Filloa. Cita que tivo como pregoeiro o escritor Xosé Neira Vilas, acudiron numerosos persoeiros do mundo da política e da cultura.
É a súa celebración máis emblemática e foi unha das primeiras citas gastronómicas dedicadas á filloa en Galicia. Boqueixón viviu onte unha gran xornada coa 31ª edición da Festa da Filloa, declarada de interese turístico pola Xunta, en a que se reuniron arredor de 15.000 persoas, segundo datos dos responsables de emerxencias do municipio. O evento é todo un motivo de orgullo para este concello. Unha Festa da Filloa que, como sabedes, é de interese turístico, na cal os veciños del Estedo traballan arreo durante máis de 15 días para que o día de hoxe haxa filloas e non falte nada. Dentro de... Bueno, quero decir que neste sentido unha festa que para o Concello de Boqueixón é moi importante, xa que é unha das máis importantes que temos no Concello, independente de outras pequenas. Foi un día de moita festa e diversión e cun claro protagonista, ese doce típico do entroido que fixo as delicias dos asistentes a filloa. É unha cousa que é de toda a parroquia, unha festa gastronómica que hai moitos anos que a está habendo. De primeiro empezabas a fazer con Fabusca do Monte, había que ir ás tablas, a fazer tablas no serradero para poder fazer os mostradores. E para atender tanta demanda, en Boqueixón non quedou máis remedio que modernizarse e poñer en funcionamento esta máquina que produce entre 900 e 1.200 filloas por hora. Isto ocorreu hai 9 anos, que hai 10 anos, que saquei un pouco pensando en que para aportar un pouco a facilidade do traballo para as comisións, que se pasaba moito traballo facendo as filloas a man, en filloeiros tradicionales, a colaboración de moitas... de todas as mulleres do pueblo que ainda hoxe colaboran igual. Nesta edición o pregoeiro foi o escritor Xosé Neira Vilas, que vén de ser nomeado fillo adoptivo de Boqueixón. Un produto galego tradicional, máis antigo do que pensamos, porque empezou en Grecia, seguiu en Roma, Roma trouxo aquí. Cambian un pouco a moados con os ingredientes, porque, por exemplo, en Ourense por aí fana con sangre, aquí non. Fana na pedra, no filloeiro, na tapa do pote. En fin, a filloa é un produto netamente galego. Eu comín filloas en diferentes países de América, feita por galego, naturalmente. Na festa tamén se deron cita varios persoeiros, como a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, a conselleira do Mar, Rosa Quintana, ou o director xeral de Xuventude, Ovidio Rodeiro. Botámoslle xa un ollo á nosa axenda cultural. Da man de Meteo Galicia, imos coñecer de seguido as previsións do tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia seguirá mañá baixo influencia do anticiclón, de xeito que os ceos estarán despexados e as temperaturas seguirán en valores altos, aínda que sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos serán frouxos do nordés. Pro mércores agárdanse ceos con algunhas nubes altas pola mañá e despexados pola tarde. As temperaturas non cambiarán e os ventos serán frouxos do leste. No xoves, Galicia quedará nunha situación intermedia entre dous anticiclóns. Así o día comezará con néboas no interior e despexados no resto. Pola tarde teremos alternancia de nubes e claros. Os ventos serán frouxos de dirección variable e as temperaturas non cambiarán.
Mañana en Santiago tenemos ceos despexados, eventos do nordés que serán frouxos pola mañá e moderados pola tarde. As temperaturas baixarán lixeiramente cunha máxima de 20 graos e unha mínima de 8. No mércores os ceos estarán despexados, salvo algunhas nubes altas pola mañá. Os ventos serán frouxos do leste pola mañá e do suroeste pola tarde. As temperaturas máximas manteránse sen cambios e as mínimas baixarán lixeiramente. Para o xoves agárdanse ceos despexados pola mañá e con alternancia de nubes e claros pola tarde. Os ventos serán frouxos de dirección variable e as temperaturas irán en lixeiro descenso. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo rematan as novas. Regresamos de contado co Preguntoiro, pero agora deixámolos cun vídeo realizado pola Asociación Executivas de Galicia para conmemorar o Día Internacional da Muller, o 8 de marzo. Unhas mensaxes ás que paga a pena estar atentos. You got the whole world in your pocket, but you just don't... Hola, soy Pilar Ruiz, vocal de Executivas de Galicia y a su vez integrante del grupo de formación. Soy la directora comercial del grupo Fines. Y en el día de hoy me gustaría felicitar a todas las mujeres y en especial a aquellas que nos enseñan y nos demuestran día a día de lo que podemos ser capaces para seguir su estela. Un fuerte abrazo. Hola, soy Bego Pérez, soy asociada de Executivas de Galicia, pero hoy no estoy aquí para hablar de mí, estoy aquí para hablar de nosotras, porque hoy es el Día Internacional de la Mujer. Muchas felicidades a todas. Me gustaría deciros una cosa. En mi opinión, las mujeres no debemos ni podemos depender de nada ni de nadie más que de nosotras mismas. Creo firmemente que con valor y con coraje podemos conseguir todo lo que nos propongamos, porque somos capaces de muchas cosas. Creo que podemos bailar en la cuerda floja sin perder la sonrisa. Juntas podemos. Buenos días, ejecutivas. Hoy es el día 8 de marzo, Día de la Mujer Trabajadora y día en el que nosotras conmemoramos la participación en igualdad de condiciones con el hombre, en el trabajo, en la vida, en la familia, en todos los aspectos en general. Por todo ello, tengo algo que deciros. Estoy muy contenta de estar con vosotras en esta asociación. Creo que estamos en el mejor de los equipos y tengo algo que transmitiros. ¡Ánimo, ejecutiva! Hola, soy Esther. Mi mensaje es que si nos unimos conseguiremos todos esos retos pendientes en materia de igualdad. Yes, Women Can. Quiero expresar mi agradecimiento a todas las generaciones de mujeres que nos precedieron para que hoy podamos estar aquí ejerciendo con total libertad nuestras responsabilidades y quiero comprometerme con las generaciones venideras para que ellas lo puedan hacer todavía con mayores garantías de lo que lo hacemos nosotras. ¡Feliz Día de la Mujer! Quiero animaros a todas a identificar y a mostrar vuestras fortalezas tanto en privado como en público. Atrévete al vídeo. Necesitamos más retratos de mujeres líderes. Necesitamos más retratos de mujeres de éxito. Necesitamos más retratos de mujeres profesionales, competentes, pero también que sean mujeres madres, hijas, compañeras satisfechas. Necesitamos que todo el mundo se sienta cómodo con estos retratos. Pero sobre todo necesitamos que las propias mujeres se sientan cómodas. Solo así vamos a poder empezar a cambiar estas imágenes. El mundo está en tus manos, no lo sabes ya. A miña nai, dime que de mayor puedo ser astrónoma. A min dime que puedo ser ciruxán. E a min mándame recoller o lavavaixelas. A min mándame pasar a aspiradora. E que a nosa nai edúcanos en igualdade. A min tamén. Somos muchas más las que estamos trabajando por más igualdad y más participación. Súmate a nosotras y feliz 8 de marzo para todos.